A renovación e adaptación do alumeado público ao Regulamento de Eficiencia Enerxética suporá para as arcas municipais da Pobra un aforro de 160.000 euros anuais. O Executivo está inmerso no proceso de licitación deste gran proxecto que se acometerá con cargo a fondos europeos do IDAE. Ben, a axuda conseguida foi no seu día de 753.000 euros. O proxecto na súa totalidade son 941.000 euros. Por lo tanto, o Concello ten que chegar 188.000 euros. As empresas interesadas aínda dispoñen de algo máis dunha semana de prazo para presentar as súas ofertas, nas que se puntuará especialmente a garantía. A máxima puntuación que poda quedar unha empresa é por garantía, que son 63 puntos. Por que facemos isto? Pois porque o 80% dos fondos proceden do IDAE e se hai aforro, pois non van a repercutir no Concello. Ao Concello que máis interesa é que manteñan a garantía durante o maior tempo posible. O mínimo que obriga a lei son 5 anos e o máximo que poderíamos chegar sería a 12 anos. Tamén terán peso específico na valoración, o prezo, as melloras nas luminarias e sistemas de telexestión ou a redución do prazo de execución. Son 9 meses de execución, por lo tanto, tampouco se pode reducir moitísimo o prazo, pero puxemos un máximo de 8 puntos, porque hai que ter en conta que a reducción significa que se acaba antes a obra e, por lo tanto, o foro enerxético empeza antes para o Concello. Por tanto, é un beneficio económico importante para nós conseguir esa reducción. O 26 de febreiro abrirase o sobre A coa documentación administrativa presentada polas distintas empresas. Será o 25 de marzo cando se proceda á licitación coa designación da empresa que obteña a mellor puntuación.